Silence Lovers Club é o clube dos amantes do silencio, é o nome deste próximo disco, que é un repertorio original para a mandolina acompañado ao violonchelo por Margarida Mariño. Disco que lanzaremos o 16 de xaneiro e que o 19 deste mes de decembro estará disponible en prevenda digital. Así que lembrade, o lanzamento do disco o 16 de xaneiro.